Mamá, quero ser Ziggy Stardust. O libro trata da realidade dun neno trans chamado Aine, o cal un día vai visitar unha exposición dun cantante de rock and roll chamado Ziggy Stardust. O cantante mudaba de aspecto e non se sabía se era home ou muller, pero Aine sabía que de maior quería ser como el. Aine, ademais da súa nai Fran e do seu pai, a miúdo fala da súa tía Isa, dos seus amigos do cole e do seu mellor amigo Thomas, con quen xoga a cantar e bailar. No libro, conta principalmente o seu día a día, pero pouco a pouco comeza a cambiar, finalizando a historia desde o perfil dun neno que por fin admitira selo. A autora do libro chámase Iriamisa Peralba. Naceu en Gondomar o 23 de febreiro de 1973 e actualmente é profesora de galego ademais de escritora. Algúns dos seus libros son Xa non estou aquí, co que gañou o Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil en 2016, A cidade do átomo, co que gañou varios premios, entre eles o Agustín Fernández Paz de Literatura Infantil e Xuvenil pola Igualdade en 2021, e outros libros como Unha veciña de película ou Segredos no solpor. A ilustradora é Alba Barreiro Baliño, que naceu en Cangas do Morrazo en 1999, é ilustradora e deseñadora gráfica. Opinión persoal. Eu creo que o libro ten unha temática da que é moi importante concienciar. Ademais, conta unha historia preciosa na vida dun neno. A min encantoume, e aínda que o final non é de todo esperado, faiche ver máis realidade en canto á vida dos personaxes. Recomendo a todos e a todas os que lles guste ler, porque é fácil e pareceume xenial. Ata a próxima!